señoras, señores, son as 6:33 minutos da tarde e como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Ai, que bonitas son as redes sociais cando nos falades por elas. Así que, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque aí en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas que cociñan dous auténticos artistas, como sempre. E hoxe son, perdón, Xoan Quemeixeiras, Coque Fariña, un aplauso para eles. Amor, onde van? Onde van, os blues. Como estades acostumados... Espera. Sí. Estamos no entroido. Sí. Estamos no entroido. Sí. Hai que moverse, hai que moverse. Hai que moverse, hai que moverse. É mover o cu. Hai que mover o cu, non? Bueno, que imos cociñar, porque estamos de Entroido, porque estamos de luns de Entroido en Galicia, na provincia de Ourense, tan bueno. Xa non se entra en Ourense, Chegas a entrando, pon cartel de provincia de Ourense e aí hai un control. Xa non deixan pasar de tanta xente que hai. Pon completo. Pon completo. Bueno, imos cociñar a ver que nos trae, señoras e señores, Aurelia de Arteixo. Son Aurelia, veño do Carballedo, aunque vivo en Arteixo. Veño aquí a programa de Voltas co Prato, facer comidas típicas a hora do carnaval. Facemos o cocido, filloas de caldo. Fago aos nenos unhas máscaras. As máscaras levan a masa das orellas, fariña, leite, aceite, huevos, azúcar. E despois cortas con antifaz e vámonos freindo. E levan os nenos para o cole e van encantados. Eu veño aquí a ver se me dan ideas de outros sitios. Ourense de Lugo. Un saludo ao meu pai en especial, a meu sogro, a tía Alicia, por Dios, Alicia, que te quero moito. Alicia, un pico para ti tamén, Alicia, sí, que te quere moito, Aurelia de Arteixo. Está aquí con nós hoxe no Voltas co Prato. Esta música... Tamén é festa. Como estamos, Estamos é que claro, vamos todo mes de festa, o que hai, só así a música, só así o ambiente. Bueno, Aurelia de Arteixo que nos pedía... Bueno, facer un pouco... Ideas. Unha espetada. Que cociñamos dentro de ver? Eu salgado, eu vou facer unha espetada. Ah, ti non vas por sobremesa? Unha espetada. Unha espetada. Unha espetada, sí. Unha espetada. De que? Vou para a xente de Vilariño de Conxo. Atención! Inspireime. Atención, espera, atención a Vilariño de Conxo. Un saúdo moi grande. Un saúdo moi grande. Moi grande. Sí. Que vai Ali pasar? hoxe fan espetadas. Vale. Inspireime solamente na espetada, é dicir, no nome da espetada. Na porque palabra. Non se parece nada o que fan eles, pero vai a estar increíblemente ricos sabrosón. Vale. Unha espetada de... Hoxe fan a espetada a partir das 8:30 da tarde. 8:30 da tarde. Así que cando remate o Voltas co Prato, claro, arrancades para lá. Ti vas facer unha espetada que non ten nada que ver, pero é Pero bueno, inspiroume, Vilariño de Conxo, claro, é por saudar a Vilariño. Moi ben. Coque Fariña, que vai facer? Pois eu, por saudar os de Laza, vou facer unha bica de Laza. Bueno, unha bica blanca. Traemos de todo. Vas facer unha branquiña, como a de Laza. Branquiña, claro. Branquiña porque os ingredientes que leva son todos blanquiños. Ti sabes que hoxe ali están con uns borralleiros. Sí. Hoxe é un día grandismo ali, Sí, sí. Así que vas ter toda a presión. Sí, pero por eso é bonito facer hoxe un homenaxe a Laza. Ti atende que igual as 4 persoas que nos estarán vendo en Laza hoxe, esas únicas 4, van a estar moi pendentes, de ti. Bueno, que me perdoen se non é a receta que fan eles na casa, pero que hai moita receta. Vai quedar de maravilla, xa verás. Bueno, señoras, señores, cociñamos cousas tradicionais do Entroido na Voltas co Prato, marchamos con Coque, que xa me marchou, Fariña. Sí, porque... Porque imos facer a bica, hai que... Sí, aquí hai moita prancha. Mira, xa empezo. Claras. Todo blanco. Claras, nata, fariña e azucre. 4 ingredientes, non é complicado. 4 ingredientes. Leva un ingrediente secreto. O ingrediente número 5, que é dalle aire. Aire. Pa que medre. Sí. Non te rías que é así. Fixo moi grave porque te puxeches moi misteriosa e despois dixetes aire. É aire. Vale. É aire. Pois temos 4 ingredientes máis o quinto misterioso que é o aire, temos as claras, temos a nata, temos a fariña e temos o azucre, vale? Para que esa bica de Laza saia tan branquiña como lle saen ao meu sogro, que as fai. Sí, e non é de Laza, non é de Laza, fai esta, sí. E botalle lévedo. Non teño ni idea. Porque esta non leva lévedo de ningún tipo, por eso hai que darlle aire para que quede esponxosa. E lo mellor por vagancia botalle lévedo. Bueno, pode ser. Non sei, Pode ser. Non sei, meu sogro. Que chame, meu sogro. Que chame non lo conte. Que chame, meu sogro, que chame quen queira. O Voltas co Prato 664-483419. Ese é o teléfono do programa ao que podedes chamar para comentar o que queirades. Estades no medio de Laza,
o en Vilariño de Conso e dicides ostras, mira, na aplicación da Galega están botando a voltas co prato, chamade desde aí, chamade. Aí, de que estéis todos farrapaos, vos chamade, que nós queremos falar con vos. E recordade que repartimos cartiños, vai haber premio no a voltas co prato, moi atentos e atentas ao que pase hoxe. Mira, estou montando as claras. Moitismo, E que teñen que estar moi montadas. E despois o azúcar voulle botar a mitad as claras e a mitad a nata cando a monte. Vale, pois vou marchar con Xoan que a Meixeiros mentras tanto, pero fixadevos, despois enseño-vos á volta como están os pendentes de coque, porque ven... Bueno, xa os enseño, mira. Dentroido, Como quedades, Dentroido. Profesional, moi profesional, coque Fariña. É que xa teño aquí, xa me pregunta a xente, que pendientes vas levar? Xa tes un montón, Sí. Bueno, veña, marcho con Xoan que Meixeiros, vamos a deixar aquí a coque Fariña. Pala, venga. Hola, bigocho. Que la vida es un carnaval. Oya. Perejil. Cebola. Coantro. Espera, que está berrando, vamos a deixar. Sigue. Un gallo. Mostaza. Da que temos na casa, Vale, esta moi hora de calquera. millón. Sí, vai a quedar moi ben igual. Un poquillo... Pimenta? Ahora berro. Pimenta! Aí está. Sal. Vale. Este é o adobo para a carne. Ahora metemos o brazo batedor, bueno, con un pouquiño de aceite. Aceite de xirasol é máis suave, vai a quedar mellor, Vale? Podemos usar igualmente de oliva, pero pasamos, pues como pasan as mayonesas, que queda un poquinho máis forte. Eu prefiro este. Tidalle. Bimba. Para adiante. E aquí facemos este mollo. É que, o sea, as petadas van ser un pouco raras, non? Ti xa verás, vai espectacular. Sí? Sí. Vai ou non vai? Espera, que teño aquí. Pensei Aí que está, non listo. Pensei que non lle. Isto xa o temos. Isto vou guardar porque me falta para despois. Tes algunha cousa de recibo, algún segundo que mandar? Sí. Vale. Sí. Dixéchelo moi, Sí. Vale. E aquí me teño que tranquilizar porque chámase o bar tranquilo. Vale. Que paro todos os días a tomar un viño, é que si non me dice, E dixeron que saludares? Claro, pero dice, pero xa que estamos de carnaval, non? Vale. Toma do cachondeo. Vale, pois o bar tranquilo. Xente moi tranquila, onde vai... Cando salga antes de ir a Vilariño paso por aí, E nós vamos tamén mandar un saúdo moi afectuoso a Emilia Pita de Cedeira, que sabemos que nos ve todas as tardes, está enganchadísimo ao programa, así que Emilia Pita mandamos un bico moi grande, hasta lle vou mandar un aplauso para Emilia, que nos ve sempre, e a verdade que dá gusto cando a xente está do outro lado da pantalla vendo. Xoan que Meixeiros, que está aquí traballando moito, mirade, que é iso? Isto é a base de tenreira, dun filete de tenreira, finiño, é moi importante que sexa finiño, vale? Que non sexa moi gordo, senón incluso podemos apelmazar un pouquiño, se vemos. Pero xa vemos, algo menos de medio centímetro, queda perfecto. E agora poñemos un pouquiño de touciño entreferrado, de bacon, casi que este medio cocido, casi mellor. Escoita, eso non é espetado. Xa verás, isto, ahora estamos empezando, é empezar. Que vai che morar moito, xa verás. E mira, moi sinxelo de facer, ademais o podemos ter preparado de días incluso, porque vai ir o conxelador. Ahora, claro, parece que todo isto que estou dicindo, pois desconcierta. Chourizo criollo. O crioulo o abrimos cando temos aberto, o esparcimos así, ves? Acabo de dicir que eso todo que vas meter no conxelador. Sí, porque despois nos vai facilitar o corte. Cando vexades como é a espetada, entenderedes o porqué de todo. Vale. Pero por de agora, a ver, non hai pérdida, non? Non, de a momento está salsa ben. sinxela de toda. Salsa faciliña, despois poñemos tenreira, touciño entrefoguerado, crioulo, non? Crioulo, e agora collemos unha brochiña. Que ben. Isto retiramos xa. Isto salsa. para acá. Salsa. E collemos este mollo. Salsa. Vale, e lle botemos aí. Pintamos así con este mollo. Mima. Xa verás, e vas a flipar. Riquísimo. E agora, o que sí é importante para que non se desfaga a espetada é pechala tamén ca mesma carne. Espera, que isto ten que ver a convidada. Isto ten que ver... Vámonos, chaval, recibimos cun fortísimo aplauso a Aurelia de Arteixo. Un aplauso para ela. A ver, vente. Esto para nós. Hombre, que menos.
Moitas gracias. No, gracias a ti, como No, moitas gracias a vos. Hola, mira, que chulo, unha caixa. É que son todo... Nada. Son galletas. Ah, son Sí, galletas. todo casero aquí. Qué bonito. Aquí hai cociñeiras. Galletas de voltas con prato. Espera, Sí, espero. espera, é que... Ven disfrazada de min. Hombre, eu xa veño de cañotas, No, sabes... Toma, ti toca xa probar hoxe, Ah, ti Temos xa tarde probar. Cañota, é o primeiro día que che vexo guapo, macho. Hombre. O primeiro día que estás guapo. Eu teño poder de ti, non? Todos os días vendo o programa, nunca probas. A ver, eu todos os días... Verdad. Probo todos os días, Son un hombre. sacrificado eu. Por Aquí, eso. verdad, sin probar É que me nada. das pena, Dios mío. Entonces dixen, vamos cambiar os papeles hoxe. Pois mira, vamos Vale, deixar que de che momento que... parece? A mí, perfecto, despois facemos así. Vale. Vou guardar aí a caixa, vale? E ti Vale. atende a Xoan que venxera Xoan, que valle contando Vale, que é o que vale. vas facer aquí. A ver. Mira, vai Conte, a base conte. de tenreira, despois un pouquiño de touciños de febrado e agora abrimos os chourizos crioulos para repartilos con un mollo que sempre leva un pouco de perixel, un allo, media cebola, un pouquiño de coantro, mostaza, sal e pementa, nada máis. E agora tapamos para que o aspecto se manteña, volvemos a tapar cos bistés de tenreira. Ahora. E agora, se queremos cortar isto en cadadiños, non? Para que nos salga ben, para que quede Non entre- uniforme, non haxe ben problema. feitiño, Claro. o que temos Congelador. que facer é conxelalo. O metemos un par de horas no conxelador que teña suficiente consistencia como para aguantar o corte e nada máis. É simplemente. Como se Vale. fora... Sí, sí, sí. Por lo tanto, isto para o conxelador. Unha torta xeada de espetada. Moi ben, gusta, Efectivamente. unha torta xeada de espetada. Bueno, esta é a proposta de Xoan, que che parece, Aurelia? Vale, A ver. ben. Ben, queres Sí. ver a de coque? Sí, Por supuesto. favor. Hombre. Por aí, por aí. Pégate a coque fariña. Hola. Eu vou facer unha bica blanca, unha bica de laza, vale? Mira, teño aquí un merengue que Mima, unhas montaxe claras, moitismo, É que ten que estar moi montado para que agora engadirlle a fariña non caia todo. É que eu escoitei, eu estaba falando con Xoan que só escoitaba. Dixen, mima. Pois imagínate cando non había batedor eléctrico. O que tiñan que sufrir. Ai, miña abuela Esperanza, como tiña a sufrir, Teño as claras, aquí teño a nata montada, o azúcar engadinho a mitad a cada un, vale? E agora é ir engadindo a fariña aos pouquiños. Ah, claro, entón, peneira esa fariña porque senón, o sea, peneira esa fariña e darlle moito aire. Sí. As claras, porque senón pode perder agora. Claro, para que non baixen. Ah. E movementos así, envolventes, Sí, sí, sabes? sí. Para que non se baixe. E que paciencia. Eu, de todo. De todo. E ti? Porque, no, hoxe ten que probar el. E ti, Aurelia? No, no. Eu de todo, A eu ver, de escoita, todo. Eu probo contigo se queres, pero tes que me critica engaña. A mí No, me no, no. A mí non Ai, me... que lo que dicir ti, Non me podes meter nese Ai, programa e non me sí, deixas. sí, No, sí, sí, no, sí, está sí, dicindo a hombre. No, está dicindo a xefa que non, No, no, Está dicindo a sí, xefa tens que facer. que tens que facer ti. Sí. Eu por contrato non podo. Bueno, Non me hombre, deixan, no? por qué? Pero que me Bótame, contraten a min tamén para vir para aquí. E cambiamos. Bueno, Aurelia, que che parece? Cal das dúas Moi deberías ben. tiparte iso? A ver, eu as dúas. Sí? Hombre, Sí? Sí, Non te sí. molles de momento? no. Pois vou te mandar No, a zona de no, no, no. sufridores. Vale, vale. Vale. Vale, Veña, un perfecto. aplauso para Aurelia que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia, Vende Arteixo. Bueno, señoras e señores, hoxe é luz de Antroide aquí no Prato, pareceunos boa idea seguir dándolle voltas á nosa gastronomía. En Laza, hoxe bon farrapos, pero os fornos seguen prendidos. A súa bica branca é famosa por dereito propio e paga a pena probar a receita. Só leva 4 ingredientes visibles e outro invisible. Sí, parte do segredo está no aire. Este biscoito non precisa lévedo, pero convén bater con ansia para conseguir este fascinante acabado. E que nos propón Xoan Quemeixeiras? Pois el quere facerlle un cariño aos veciños de Vilariño de Conso. Hoxe anda o fulión pola vila, pero tamén fan degustación do porco a espeto. E como espetar carne sempre é cousa boa, nós espetamos tenreira, chourizo e touciño entrefebrado. Veremos que tal resulta o tema. Apostade na casa e contádenos en @voltascoprato. Xa sabedes que nos encanta coñecer a vosa opinión, sexa boa, mala ou peor, incluso. Imos con Coque Fariña, veña, que sigue aí coa súa bica de laza, dándolle... Miras tú. Baila, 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 que eu doulle aquí. La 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 en el mundo entero. Sabes, Coque, que no Sambódromo onte o Brasil gañou o seu primeiro Óscar.
creo que por la película estranxeira. Ah, E no sí. Sambódromo anunciaron no medio do entroido, e estaban todos ali no carnaval, sabes, loquísimos, claro, porque anunciaron o seu primeiro Óscar. Vai ser como cando nos den un premio a nós, que vamos a anunciar en directo. Vale, mira. Temos que ir ao forno, non? Sí, teño todo aquí. Ajá. E metelo. Hola. Ai, mi madriña, co que fariña. Canta, canta. Que animalada, Pues estirar Estamos facendo unha bica de laza, Unha bica blanca, mira que blanquiño. Están en laza, en festa, e nós facéndolles aquí as bicas. Ai, a Para ver que se- repoñan forzas despois. Moi ben, A ver se non nos berran moito, Non, ó. Non, ó, ti espera a primeira chamada, xa verás. Que va. É broma. Mira, Eso vai ir ao xa forno. está. Canto tempo ten que ir? Sobre 45 minutos, máis ou menos, Vale. a 180 grados. O truco sempre é pinchalo, sobre todo pinchalo no medio esta, vale? Vale. Se me abres aí, Pois veña, vamos alá. Uf. 45 Vale. minutos, 180 graus. vale. aí Picando no queda. medio, eh? Sí, sí, sí. Acordémonos de picar no medio. E mentres vou facer un chocolate para acompañar. Non iba a ir así a pau seco, non? No, eu estou totalmente contigo, Mira. Totalmente Un vaso contigo. de leite, Un pouco de nata. un pouco de E nata. chocolate. Non, leva máis cousas. Ai, Dios. Canela, anís estrellado e, como estamos en entroido, un chorriño de anís. Ai. Mira, deixote, vou con Xoanqui. Vale. Vou con Xoanqui porque xa teño as papilas gustativas. Uf. Mira, Como Xoanqui. Xoanqui foi máxico. Meteu no teño congelador. Sacou do congelador. Xa teño. Cortou do congelador, fixadevos como No, cortou. pero eh? ahora, claro, aquí, precisamente por eso, Esto quero ver, conxelamos... esto quero ver, esto Claro, quero ver. conxelamos, non vedes, ahora como é máis, moitísimo máis doado Mira, mira. cortalo. Claro, Xa que ahora- temos cortadiño, ves? Sí, sí. Despois separamos, e para montar o espeto, o único que temos que facer é coller Buah. raca para dentro, metemos Que outro, boa idea, traca, para dentro. Eu lle boto 3, pero podes poñer os 7, 8, cando Sí, sí. nunha barbacoa grande metes o espeto hasta atrás. Atención, Vale, Galicia, e atención. quedarnos así. Atención, porque está moi chula a idea. Collemos tenreira, Claro. chourizo, Aguanta couciño entrefebrado, perfectamente, poñémolo todo por capas cun mollo riquísimo, congelador, 2 horas. Non, Xoanqui? Un par de horas, sí, o un par de horas, 3 Eh. horas, o tempo suficiente para que este duriño. Para que quede en cortamos bloque. co dedo, E cando, xa está. cando pasen as 3 horas do congelador aquí, Retiramos. e cortamos. E cortamos, sin máis, é para facilitar o cortado para que non se desfaga. O cortado é máis o cociñado. Isto está congelado. Home, ese tempo, nada máis. Bueno. Digamos, podes chamar un congelado A ver, 3 horas. quente non está. Ah, esto mira, esto fais aproximadamente en 3 minutos por cada cara. Vale. Vale. 12 minutos, claro. Que quede tostadiña todas as caras. Oh, Ves? que bo aspecto. Cañotas, neste forno máxico que é moi rápido, xa está a mitad de cocción, entón voulle botar o azúcar por riba para que faga a Asustácheme costra. un pouco, Porque me dixo unha cousa, cañotas, o que pasou? Vale, para Vale. que faga a costriña por riba. A ver, bótate un pelín Así. Ai. E botarlle azúcar. Ah, vale. Sí. Eso a metade da A mitad cocción. da cocción, porque así fai unha costra. Vale, se tiña que botar 45 minutos, cando leve 20, 25, Sí, non? máis ou menos. Para que faja a costa. Máis boa, ou por menos, sí, sí, sí. Moi ben, moi ben. Pois moi ben, sigue co chocolate que é o que me interesa a mí. Vale. Xoan, Quintón, 12 minutos, 3 minutos por cada cara. Ten 4 caras, non? Sí, 3 Aproximadamente. por De 4. todas formas, é moi doado. Mirade, como temos... Como este canto, por exemplo, non o podemos marcar, non? Porque Claro. está o pau, non o podemos sí. poñer de pé, non? Sí, sí. Pero si vemos o cantiño, vosotros o vedes aquí desde Ah, frente. Vale, ves vemos como se vai facendo. Efectivamente. Mira, está moi ben esta imaxe. Claro. Porque por aquí podedes ver como se vai facendo, pola cara Cando de chegue diante. o eixo, Claro. entendes? Sí, sí, Claro, mira, ves. xa está feito. Ainda E non ten está, reira. pois ten que estar feito, claro. Efectivamente. Xa está, moi É ben. moi doado. E para iso hai que ir dando a volta. E faime moita gracia, gustame o tema do congelador, porque claro, isto para un domingo é maravilloso, telo feito o día anterior ou do venres, ou de cando sexa, pam. O día siguiente colles, cortas, quitas unha hora antes para que este, Pa que este un pouco o tal. coitelo, si un coitelo conxelado incluso tamén o corta, Aí está. Sí. Pero ese é para millonarios como ti. Es... Pois que temos un coitelo normal, esperamos un par de... unha horiña que se vai desconxelando. Ai, si fose así. Ai, E para sí. acompañar, co mesmo mollo... Epa, Tranquilo. no queu toda. Isto é o que pasa, non pasa nada. Non pasa nada. Non pasa Mira. nada, manchámonos. Botamos un ou dous huevos. Iba a botarlle dous, neste caso, un. Sí. Evidente. Porque Evidente. perdimos do xénero. Efectivamente. Entonces, metemos un ovo. Aí.
e unhas pinguiñas de limón. Vale. Pero vai en cru, así o ovo. Un segundo. É como unha mayonesa. Ah. Capizi? Vai emulsionar, non? Efectivamente. Ostras, que listo é, Entende? Verdad? Dame medo listo que é. Claro, home. Ora vai emulsionar. E ora Ostras. sube e demos unha salsa impresionante. Tens que facela na casa, digo en serio. A ver se aprenderé a xuri algo de ti. Listo. Bebes? Mira a salsa. Listo. Hola. Ligada. Hola. Non se tarda nada. Que rico. E imos acompañalo con esta salsilla. Eu estáme dando ganas de aplaudirvos antes de tempo, antes de que remate o asunto, porque vos veixo os dous moi motivados. Veña, vamos aplaudir. Veña, vamos a aplaudir aos Moitas compañeros. gracias. Moi ben, porque son moi bons, Mira, cheira esto. Chocolate. Cheira aí. Isto, vamos. Non sabedes o que é isto. Que, vamos. Non tedes nin idea do que é isto. Nin idea. Buah. Sí. Leva o toque do entroido do anís, a canela, anís estrelado. Ai, vou co público da voltas co prato. Ven. Vou pala. Ai, Dios mío. Hola, Aurelia. Hey. Que tal? Moi ben. Quen é de verdad? Quen é? A ver, Aurelia, que contame, que che pasou? parecen as A ver, receitas? de maravilla, Sí. encántame, sí. Eu son de carne pasada, a min ten que estar a carne Xoanqui, un pouco pasa a pasada. carne. Pasa a carne que Aurelia é de carne pasada. Pasa a carne, vale. Vale, Ti pasa oído. Ai, Bueno. tío, está media cruda aí ali a probadora, Ei, si no, hai xente que proba da cruda, que a min gustame pouco feita tamén. Pois xa Sí, está, sí. pero ti probas, Teño que recordar unha cousa, o próximo xoves, este xoves vai estar a nosa queridísima deusa das tortas Merchi Rodal, atención, en Vigo no Corte Inglés. Vale, na librería do Corte Inglés, ali vai estar Merchi Rodal asinando libros, ahora creo que era ás 8 da tarde, pode ser? 7 da tarde, perdón. Ás 7 da tarde ali vai estar Merchi Rodal, así que, por favor, según acabe o programa, baixades e ali. Tesme que firmar o meu, Tamén, eu firmo o teu tamén. Hombre, teño aí. Trouxache? Hombre, claro, como regalaron. Bueno, non pasa nada, pero firmo, Hombre, tesmo que firmar. Casi se enfada como... Mira, vamos facer unha votación rápida a mau alzada sobre as dúas receitas. Camisa de cuadros. Quen cree que está máis rico o de Xoanque Meixeiras que levanta a mau? Veña, arriba a mau, quen pensa que o de Xoanque Meixeiras vai estar máis bo? Ui! A xente eche de carne, era de carne. E quen cree que vai estar máis rica a bica de Laza con chocolate de coque fariña? Oi! A min encántame que a xente levanta as maus para unha e para outra, sabes? A xente... Vale, non se faz. Veña, vamos para o forno, deixe iso aí, veña. Vamos a dar un aplauso a Aurelia que van dar teixo, está con nós, vamos ao forno. Ao forno de Coque. Coque, abrimos iso. Ábrele o forno, por favor, Aurelia. Mira, Qué pinta, Que é o que sai Sí, dentro. señor. mira. Ostras, Pedrín. Ostras, Pedrín. Mira. Sí, Qué sí, maravilla. sí, sí, Ostras, Pedrín. Mira como aplaudo o público que sabe que hoxe hai comida para todos, Moi ben, Oh, va. Qué pintaza, sí, Fuá. señor. 4 ingredientes invisibles e un visible, Non, ao revés. 4 visibles e Perdón, un 4 invisible. visibles e un invisible. 4 visibles e un invisible, pero todos queremos saber de onde está fantástica, de onde é esta fantástica bica. Así que, señoras, señores, de que vila galega que está hoxe de festa é típica a bica que fai hoxe Coque Fariña? De Laza. Non é complicado. Un dos grandes sitios do entroido de Galicia, de Europa e, por suposto, da provincia de Ourense. De onde é esta bica? De Laza. Espectacular, Coque Fariña que está facendo unha bica para que aprobe todo o mundo. Increíble, Increíble. Vamos a dar un aplauso grande a Coque Fariña, que está con nós. Vamos con Xoanque. Ok. E atención, porque, señoras e señores, aquí temos a Xoanque Meixeiras facendo espetadas. Algo que fan hoxe en Vilariño de Conso. Non é esta a receita, evidentemente, pero fan espetadas. E aí está, deixa a parar, porque isto está feito. É importante, Un mollo platón, é verdade? Este mollo, Madre mía, este molliño. E a xente venlle a fame. Sí. Así, Mira que cara de tirando. fame Sí.
Sí, sí, sí. Manchadiño todo aí para que haya Venlla a suficiente. fama a xente que está moito, A min tamén, E listo para comer. Bueno, pois mira, Deixa-me apagar. Aí. nin Vilariño, nin Laza, estamos no Voltas co Prato. Vaya dous cociñeiros, un aplauso tamén para Xoan e Mixeles. Veña, vamos para lá. Vamos para lá, Aurelia. Aurelia, eu sei que a ti que che gustaría que probase. Eu, pero telo que probar ti. Aí está, Bueno, perdón. pero ti Telo que tamén probar podes ti. probar. Eu despois, pero Ai, vai non eu probo, probando porque temos que rematar o programa, así que Pois eu valle probo. dando tanto a receita de Xoan que a Meixeiras como a receita de coque fariña, a ver como está isto, Veña, repartimos cartiños. Imos a Pontevedra. Miguel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Veña, contame rapidamente de onde é típica a bica que fai hoxe coque fariña. Pois eu creo que é de Lata. Moi ben, aí está Miguel de Pontevedra que leva 50 eurillos. Moi ben, moi ben. Miguel, mándoche un bico moi grande e moitísimas grazas por chamar, vale? Veña, gracias Veña. a vos. Saúdo. Hasta loguiño, chao, chao, parabéns polos 50 eurillos. E aí estamos, Aí estamos. chocolate. Chocolate, bica. Madre mía. Probache a bica xa, non? E o chocolate non? No, bueno, probar ahora. Dalle un chopo a chocolate, veña. Vamos alá. Aclara a Jorxa, porque Aurelia, de Arteixo, fan do Madre programa, mía, está trouxo galletas. espectacular. Boísimo. Aurelia, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Está difícil, Ai, pois, Un de salado e outro de dulce. pois disso se trata, tens que escoller un. En Bueno. ya. Ten que ser... Estou en dudas. Pois, ten que dicir un. Xa mo tiñas que ter dito hai 5 minutos. O chocolate. O chocolate! O chocolate! A bica. Non cabe fariña. Nin a bica, nin a espetada. O chocolate. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Disfruten do Entroido. Vémonos mañán. Chao. Mua. Suénale